O BNG do Barbanza traballa na elaboración de emendas aos orzamentos da Xunta, ao consideralos escasos e decepcionantes con respecto a esta comarca. A deputada nacionalista no Parlamento galego, Rosana Pérez, fixo esta mañá unha valoración dos orzamentos acompañada de representantes do BNG do Barbanza. Rosana Pérez valorou esta mañá os orzamentos elaborados pola Xunta para o 2021. Fixo en Ribeira, acompañada por membros do BNG dos concellos do Barbanza. Unha comarca que, segundo destacan os nacionalistas, non atopa nestas contas unha saída á crise actual económica, sanitaria e social. Para a Xunta todo é histórico, cando, efectivamente, se un empeza a analizar os orzamentos, ve que nin son os máis altos da historia, porque ascenden no seu global a 11.500 millóns de euros, cando, por exemplo, se comparamos cos últimos que realizou un goberno que non foi do PP, é dicir, no ano 2009 estábamos en 11.426 millóns de euros, é dicir, que se a estes últimos do 2009 lle calculamos a inflación, estaríamos agora mesmo 1.500 millóns por debaixo do 2009. E tampouco, baixo o noso punto de vista, son os máis sociais da historia porque non recollen as necesidades que temos a día de hoxe, 9 meses despois de iniciarmos ou de se iniciar unha pandemia neste país. E non recollen as necesidades da poboación, nin no sanitario, nin no social, nin tampouco, baixo o noso punto de vista, no económico. Nomeadamente, nesta comarca, os orzamentos da Xunta son inferiores ao ano 2020. E, tanto na cantidade como na cualidade, son escasos e son decepcionantes. Rosana Pérez destacou que nos orzamentos se salva a partida destinada á dotación de depuradoras e saneamentos. Nen melloras para o Centro de Saúde da Pobra, nen para os consultorios periféricos, nen escola infantil para a Pobra, nen centros de día ou residencias, pese a ter edificios á súa disposición para habilitalos, como é o caso de Ribeiro ou Rianxo. Non vemos absolutamente o nome do Concello de Boiro nos non sei cantos centros de folios que teñen os orzamentos. Non existe o nome do Concello de Boiro. Segunda cuestión, a respecto precisamente da crise sanitaria e social da comarca tamén, non vemos investimentos destinados a paliala. Por exemplo, non vemos melloras no centro de saúde da Pobra do Caramiñal. Un centro de saúde que efectivamente clama ao ceo dende hai moito tempo e require que a Xunta lle bote man dunha vez, porque é ademais a súa competencia. Non vemos absolutamente un só euro, insisto, vamos no tema social, para o centro de día de Rianxo, un local, o Pazo de Rianxiño, que mercou o Concello no seu día despois dunha presión social importantísima e que a día de hoxe a Xunta do Partido Popular sigue sen atender. Unha demanda que consideramos absolutamente lóxica e, ademais, de necesidade non só para o Concello de Rianxo, senón para toda a comarca. Tampouco vemos, por exemplo, unha demanda bella tamén do Concello de Ribeira en concreto. Outra das partidas que se botan falta é unha destinada ao sector do mar, declarado esencial durante a pandemia e moi golpeado polo peche da hostalería. Quero facer fincapé en que en un momento onde o sector do mar leva, efectivamente, foi declarado sector esencial e, polo tanto, tivo que estar aí, pero que está a hostelería cerrada, hai pouca demanda. Non se sabe como vai vir o Nadal con todas as restriccións que se están impoñendo, polo tanto, é un sector que está padecendo especialmente as consecuencias da pandemia. Vemos que non hai axudas para este sector. Non hai axudas individualmente para mariscadores e mariscadoras, pero tampouco as hai para as confrarías. Algúnas delas nesta propia comarca que están vivindo unha situación realmente apretada. Tampouco recollen estes orzamentos partida algunha para a ampliación da zona de hospitalización do Hospital do Barbanza, anunciada recentemente polo presidente da Xunta. Hai moi poucas semanas, cando o presidente da Xunta, o propio Alberto Núñez Feijóo, veu a inaugurar a remodelación de urxencias do Hospital da Barbanza, prometeu, e así se fixo público, por certo, a bombo e platillo,
que próximamente se iba a acometer unha nova planta de hospitalización no Hospital da Barbanza, que é necesaria como agua de maio e que os profesionais veñen demandando dende hai moitísimo tempo. O propio presidente da Xunta prometeuno en alto para que todo o mundo escoitase. Pois ben, a traducción dese compromiso, desa promesa, é 0 euros no documento oficial dos orzamentos do Goberno da Xunta para 2021. A deputada nacionalista destacou que a creación de emprego tampouco parece ter cabida nestes orzamentos, ao non contar con partida algunha para a dotación de chan industrial no Barbanza, nen se recollen neles partidas para dar cumprimento a acordos unánimes adoptados no Parlamento galego, como a realización dun estudo para devolver as correntes ás zonas marisqueiras de Raposiños e o Areal na Pobra do Caramiñal. Dende o BNG traballan na elaboración de emendas aos mesmos.